Ola, son Ana Belén García Iglesias, teño 29 anos e son de Santiago de Compostela. Son diplomada en Traballo Social, poseo un máster oficial de Socioloxía Social e conto con varios certificados de profesionalidade, entre os que destacan Atención Sociosanitaria a institucións e Monitoreo Sociocultural. Teño varios cursos relacionados con as persoas maiores e as persoas con discapacidade, entre os que destacan Dirección e Gestión de Centros Gerontológicos e Intervención con Persoas con Discapacidade. Todos estes cursos me han aportado unha gran conciencia social sobre a situación actual pola que estamos pasando neste momento. Tamén me aportaron ser máis empática, máis comprensiva e máis asertiva. A miña experiencia profesional está relacionada con as persoas maiores, en concreto en centros residenciales e en centros de día. Tamén traballei nunha ONG de cooperación internacional como traballadora social e como formadora nas aulas da terceira idade. As miñas linguas maternas son o galego e o castelán. Tamén falo inglés e portugués a nivel medio alto. Os meus coñecementos de informática son avanzados. Teño un curso de ofimática avanzada e tamén teño programación web. Me defino como unha persona capaz, enerxética, traballadora, constante e con capacidade de motivación. O meu objetivo é traballar con as persoas maiores e as persoas con discapacidade que me aportarían un gran desenvolvemento personal e profesional. Se queren contar comigo, aquí teñen os meus datos.